imos con outro premio máis. Un que quere dar precisamente a Asociación Proxecto Máscaras. Un recoñecemento á serie A Coral, de Tex 45 Producións, pola súa aportación ao entretemento desde unha cultura sen etiquetas. Recollen o premio Óscar Pousada, director de produción, e Jesús Suárez, intérprete, e entrega Iago González, o presidente da Asociación Proxecto Máscaras. Noites. Que non vira a Coral está disponible en web. É moi fácil hoxe en día que se nos perda unha película ou unha serie que paga a pena porque de repente todo o mundo está recomendando cousas que son la hostia e logo ás veces non son tan la hostia, pero quedaron moitas polo medio que si estaban ben ou pagaba a pena velas. Tex é colaboradora nosa, o sea, que está aquí o logo, é unha produtora, unha empresa que dende o primeiro momento apoiou a existencia desta asociación. Non por eso decidimos que merecían este premio. A Coral é unha serie que, quero pensar, faime ilusión, en parte está contaxiada polo espírito da APM no sentido de buscar vías, canles para introducir aquelas cousas que quedaban fora da escena pública. Neste caso é unha historia costumbrista que a min me gustou moito por cuestións propias dos que miramos o visual dende dentro, a duración, o enfoque das personaxes, o estilo de desenvolver as historias sen humor explosivo, cunha certa calma. Carlos Blanco está estupendo, dá unha pausa con esa voz que ten maravillosa, pero todo o resto do elenco. E no elenco hai xente como Jesús, que, bueno, Jesús ten moitas táboas, pero non era actor, non era intérprete. Nun momento determinado, no desenvolvemento da serie, querían incluir perfis de personaxes cunha certa diversidade, alguén pensou, por que non metemos a xente que xa teña esa diversidade, que enriqueza os matices a partir da súa propia experiencia personal. Entón, eso realmente hai que celebralo, porque non é o habitual. Aínda que en España nos últimos anos tivemos algún caso que parece que, digamos, que celebraba esa diversidade, raspando un pouco, ves que non o facía dende a normalidade. E iso é un valor engadido. A normalidade e a diversidade están no día a día, se falou moita xente diso, non? Bueno, o caso de Pitusa, non? Falando de como durante décadas a introducción dos maiores como colectivo, tal, coñecemos moitas historias. E iso sae na Coral e nos parecía que merecía un premio, e temos aquí a Óscar Pousada, que é director de produción, e a Jesús, que é un dos intérpretes. Bueno, eu vou ser moi breve. Bueno, é un inmenso placer estar aquí, a verdade, e compartir estes premios con xente que estades, bueno, é alucinante o que facedes, vale, co cal non somos aquí unha pequeniña cousa, pero sí que me gustaría, como dixo Iago, dende unha persona que estivo dende os inicios da produción, cando se plantexou o feito de que tiñamos un papel na serie, que era unha persona invidente, en todo momento, tanto dende dirección como dende produción executiva, Manolo, Tex, apostouse moi forte pola posibilidade de que fose, neste caso Jesús, o que encarnara ese papel. Jesús nunca foi actor, nunca fixo ningún tipo de interpretación, e creo que eso é de recoñecer, tanto por parte da produción como da dirección. Facer unha aposta por este perfil e por darlle esa oportunidade a Jesús e creer en él foi algo que penso que foi moi importante, entre outras moitas cousas, para que a Coral fose unha serie tan, bueno, que funcionara tan ben. Entón, bueno, non me quero esquecer dar as gracias dende Tex 45, en nome de Manolo López Cernadas, en nome tamén de Ricardo Llobo, do director, e de todo o equipo de produción da serie. E nada, vou dar a palabra aquí a Jesús, que vos vai explicar tamén un pouco como a min como foi a experiencia. Boas tardes.
Bueno, buenas tardes a todos. Es verdad, no soy actor. Buscaban un ciego, cantante y actor. Cumplía el 66%. Y bueno, decidí arriesgarme. Fue una de las experiencias más espectaculares que viví en mi vida. Y quiero dar las gracias a Tex, gracias a la producción, a todo el equipo de Acoral por permitirme explorar algo que nunca creía que podría haber explorado, ¿no? Que es el mundo de la interpretación. Y bueno, hoy estoy aquí en la 11 y descubriendo el proyecto Máscaras, que no lo conocía, y me ha encantado escuchar esas historias de personas que ayudan a personas. Y así que quería que por favor le diese un aplauso a toda esa gente que subió, que ayuda a gente como yo y a otra mucha gente que lo necesitamos, la verdad. Pues llegué a la 11 hace 25 años. Yo no soy ciego de nacimiento, me quedé ciego por una enfermedad degenerativa, que fui perdiendo la vista hasta que hace 13 años perdí la vista por completo. Jamás me hubiese imaginado ser una persona ciega, jamás me hubiese imaginado estar en la 11, a la cual quiero con cariño. Está Carlos aquí, todo lo que hace todo el personal de este edificio es magia muchas veces, y es una auténtica pasada lo que ayudan a la gente a aprender lo que es una discapacidad y a poder vivir con ella, como es mi caso. Cuando llegué aquí, las personas, esta mención habla de las etiquetas, ¿no? Sin etiquetas. Creo que tenemos muchas etiquetas en nuestras vidas. Tenemos el miedo, lo que dirán, lo que hablarán. El miedo, pues, el que podía tener a presentarme como actor de una serie sin tener experiencia. Y la discapacidad y la ceguera me quitó todas esas etiquetas. Me demostró que puedo con todo, que puedo conseguir todo lo que me proponga. Así que os animo a que os quitéis todas las etiquetas y que hagáis todo lo que os dé la gana, porque lo podéis conseguir. Gracias. Pequena interrupción que quero facer un momento para destacar algo máis desta serie que a mí me encantou, que como a máis é moi breve, cada capítulo dura creo que 18 minutos, de verdad que eu que non son de poñer vin outro e fun poñendo todo seguido. Era todos os personaxes, non solamente a discapacidade, a ceguera, meu irmán que está por aí sentado, verdad, Fernando? É afiliado desta casa tamén, e Carlos é un amigo e sempre nos axudan, pero todo o resto das persoas ao final van aparecendo. Entón, que ben feito está ese guión, as psicosis, as neuras que temos todos os días, o que queremos aparentar e tal, como nos vamos resolvendo uns con outros, como Carlos, o director da orquesta, que se cabrea, non é como o de Campeones, que logo abandona por un perdón, é o meu lado panfletario, por outro emprego de verdade, non, decide que está a gusto ali. No, esa frase magnífica de, a ver, o invidente, como que invidente, son cego. Esa é del, pero é que toda a serie son moi breves, de verdade, e non sempre hai que facer cousas trascendentais, pódense facer cousas para pasar un bo rato donde nos recoñezamos e donde decir, pois sí, hai que quitar as etiquetas. Gracias.